ao Parlamento de Galicia, a casa de todas as galegas e de todos os galegos. E, en primeiro lugar, transmitimoslle desde o grupo maioritario desta Cámara, desde o Grupo Popular, a nosa felicitación polo seu recente nomeamento como presidente da nosa provincia, como presidente da Diputación de Lugo, desde o máximo respeto institucional, pero tamén desde a discrepancia política máis firme, dadas as circunstancias na que tivo lugar esa designación. Lembremos, señor presidente, a coñecida como moción de censura da vergoña, presentada sin cumplirse todavía os 100 días do goberno anterior, do goberno do Partido Popular nesa institución, baseada en puntos distintos dos que se fixeron públicos e cuyo contido real aínda se oculta e todavía os lucenses non conocemos. E que levou a oposición a primeira forza política na oposición, a primeira forza política na institución que vostede preside, que é o Grupo Popular. Con todo, no Partido Popular asumimos as reglas do xogo e hoxe exercemos esa función fiscalizadora, como se demostrou no pleno que celebraron vostedes no día de onte. Antes de entrar en detalle, quixera aclararlle que ten vostede algúns datos mal dos que vostede fixo referencia. Primeiro, vostede como alcalde, como presidente da Diputación e alcalde que é alcalde dos alcaldes da provincia de Lugo, falou vostede da residencia de Ribadeo e voulle mandar un aviso para o alcalde, se é posible que lle diga que para que a Xunta lle mande os 500.000 euros que os ten para mandarlle, ten que mandar un informe de viabilidade e un informe de incompatibilidade que lle ten que pedir á Consellería de Presidencia, que leva a Xunta agardando por el 15 meses. Concretamente, ten para firmar o convenio e ten o borrador de convenio o alcalde de Ribadeo desde agosto do ano 2014. Depois de 15 meses vai sendo hora de que o vaya mandando. Ten vostede un dato mal na Consellería de Pesca. Mire, falou vostede da inversión da Consellería de Pesca na provincia de Lugo de 3 millóns de euros. Mire, 3 millóns de euros vai nos invertir a Consellería de Pesca nun solo concello na provincia de Lugo que gobernan vostedes, que é o Concello de Viveiro. Solo no servicio do guardacostas de Galicia, que ten a base na nosa provincia, xa vai invertir 2.400.000 euros. Mais o dragao do Porto de Celeiro, máis os amarres do Porto de Celeiro, supera os 3 millóns de euros, por cual ten un dato mal. E ten outro dato mal. Dixo que vostedes eran a única diputación que lle daban axudas a todas as confradías. Non, mire, perdón. Vostedes todo canto lle dan ás confradías non chega a 5.000 euros. Ás confradías de Lugo. E vostede, por outro lado, recoñeceu o peso que ten, porque o ten, na nosa provincia a pesca, con dous dos portos máis importantes a nivel nacional, Porto de Celeiro e Porto de Viveiro. E todo o canto lle dan axudas son 5.000 euros. Sabe canto aporta, por exemplo, a Diputación de Pontevedra? Canto aportaba? Máis de 700.000 euros en axudas ás confradías, en axudas ás mariscadoras. E ten outro dato mal, señor presidente. E eu xa sei que vostede é unha persona seria, e sei que vostede non está dando estes datos con intención, seino. E yo recoñezo. Pero teña cuidado vostede con que non asesora. Vostede falou de servicios sociais. Mira, a única diputación de Galicia que non cumpría a lei de servicios sociais, pero que ademais non é que o diga o Partido Popular, senón que o dice unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, é a Diputación de Lugo. E sabe por que non cumpría? Dice vostede que a Xunta de Galicia non lle aportou un solo euro. É que non lle puido aportar, porque vostedes se negaron a firmar un convenio que a Xunta de Galicia para que lle aportara. Foron a única diputación que se negaron a firmar ese convenio. E dito isto e aclarándolle eso, eu quixera dicir, en primeiro lugar, que temos que dicir que dudamos da capacidade, sinceramente, que vostede ten para aprobar os orzamentos que hoxe nos ven a presentar á máxima institución da nosa comunidade autónoma. Porque vostede, señor presidente, vostede preside un goberno feble, preside un goberno sin estabilidade. Vostede, no último pleno, no día de onte, quen lle fala estaba presente en ese pleno, vostede demostrou que non dispón dunha maioría política suficiente
para levar adiante a aprobación deses presupostos. Por eso que o noso grupo, señor presidente, temos moitas dúbidas de que as contas que hoxe presentan no Parlamento de Galicia poidan salir adiante. Sobre todo porque tamén vostede demostrou no día de onte que vostede non ten moita vontade de negociar, pese á febreza que ten o seu goberno. Pero tamén, en segundo lugar, que non é menos importante, señor presidente, porque quizás sexa nulo o seu nomamento. Quizás sexa nulo o seu nomamento, porque a xusticia pode botar por terra a súa presidencia. Sabe vostede que o pleno da moción de censura é obxecto dunha impugnación xudicial ante as dúbidas que suscita sobre o cumprimento do regulamento que ten a institución que vostede preside. En conclusión, temos fundadas dúbidas, señor Campos, sobre a aprobación dos orzamentos ante a debilidade do goberno e ante a debilidade do seu presidente. Vostede, ademais de presidir un goberno inestable, non porque o diga o Partido Popular, senón non hai nada máis que ler os medios de comunicación nos días de hoxe, representa tamén un executivo paralizado. A primeira institución da provincia de Lugo, a Diputación, atópase detida, sin iniciativa, nin xestión, pero, sobre todo, atópase sin rumbo político. E esta situación é responsabilidade directa súa e é responsabilidade dos grupos que compoñen o desgoberno que hai na Diputación de Lugo, do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Lembremos, despois de 3 meses que levaban vostedes negociando para unha moción de censura, vostede tardou máis de 15 días en nomear o goberno, en nomear a distribución de competencias entre os diputados. O Partido Popular, ao terceiro día de asumir a Diputación, tiña o goberno nombrado e cada diputado traballando na súa área. O que ao Partido Popular lle levou 3 días, a vostedes levoulles 3 meses e 15 días. Hombre, cando menos son ustedes un pouco lentos, señor Campos. Téntame que eu digo sin ninguna acritude, xa lle dixen antes que eu teño un bon concepto de vostede, pero iso non quere dicir que non teña que poñer os puntos sobre das is. E aínda teño que dicir que nós e os lucenses aínda non conocemos ni unha sola xestión do seu goberno, ni unha sola. Conocemos titulares de prensa todos os días, que non nos gustarían esos titulares, supoño nin os votantes do Partido Socialista, nin os do Bloque Nacionalista Galego, nin os do Partido Popular. E é certo que a debilidade do goberno e a debilidade súa como presidente ten o seu reflexo tamén na xestión diaria da Diputación. Mire, señor Campos, a diferencia do que fan outros diputados nos plenos provinciais, me estou a referir ao pleno provincial, por exemplo, da moción de censura, o que facía o seu portavoz e o portavoz do seu grupo. Este portavoz que faino en representación de veciño da provincia de Lugo, non como portavoz de Facenda do Grupo Popular, probablemente se o fixera o portavoz de Facenda do Grupo Popular, que temos un portavoz de Facenda brillante que está aquí ao meu carón, o fixera moito mellor que a min, pero faigo como veciño da provincia de Lugo, eu vou a limitar a miña intervención única e exclusivamente a críticas e a cuestión políticas e non personais. Non quero entrar, créame de verdade, en denuncias que aparecen nos xornais que afectan a cuestións personais do seu presidente. Para nada vou entrar aí. Créame de verdade, eso non vou entrar. Pero sí creo, sinceramente, señor Campos, que debo entrar e que vostede é responsable de nomear vostede un goberno cando menos baixa sospeita. Hoxe, no seu goberno, hai 2 persoas que están imputadas pola xusticia, as que lle atribuyen presunta comisión de graves delitos, prevaricación e un largo, etc. No Partido Popular e o grupo mayoritario desta Cámara, nós sempre respetamos a presunción de inocencia. Pero sí creemos que esa realidade cando menos mancha a imaxe da Diputación. E no caso da alcaldesa de Viveiro, comprenderá vostede que é moito máis grave aínda, pois está a piques da apertura do xuízo oral, está a piques de sentarse, cando menos, no banquillo. Creo que esa decisión que tomou vostede
de incluílos no goberno non estuvo nin está á altura da necesaria regeneración que reclaman os ciudadanos. Incluso está fora da discusión sobre o papel do Bloque Nacionalista Galego, que, como cree vostede, pois ten un código ético de quita e pon, ten un código de ético... Señor Balseiro, o tempo se lle acabou, así que pido que vaya cortando. Ten un código ético para o Concello de Lugo, onde pide a cabeza do señor Orozco por estar imputado, e a 200 metros na mesma cidade ten outro código ético distinto, onde goberna na Diputación de Lugo con dous ou tres imputados, porque é que o señor Martínez, eu non sei se está no Partido Socialista ou non está no Partido Socialista. Usted, se non lo pode aclarar, tamén. E tamén lle quería facer termino, señor presidente, tamén lle quería facer, se vostede nos pode aclarar, que pensan facer vostede depois de ler ese programa que fixeron, ese acordo que fixeron entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, que pensa facer co consorcio de bombeiros na nosa provincia, porque aí parece ser que o deixan vostedes un pouco entre aspas e non entendemos moi ben ese acordo. A pregunta é se vostedes pensan prescindir dun servicio esencial para a nosa provincia ou como pensan vostedes xestionalo no futuro. Señor Presidente, termino, señor Presidente. Señor Campos, sei que vostede é unha persona seria, e o sei, e o digo sin ningún rubor, pero a verdade é que vostede está metido nun avispeiro, e eu pregúntolle, canto tempo vai votar máis vostede no cargo con este problema que ten a Diputación? Creo que vostede non vai acabar a legislatura como presidente. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Concluídos os turnos de intervención dos grupos parlamentarios, turno de réplica e de peche para o presidente da Diputación de Lugo. En principio, 10 minutos. Vou intentar